El PSOE impulsará la declaración de Paula Prado y Miguel Tellado, altos cargos del Partido Popular, como personas no gratas en la provincia, tras afirmar que Ourense no es Galicia y negarse a rectificar y a pedir perdón por una afirmación que ofendió a una importante parte de la sociedad civil y política gallega. Creemos que ambas personas non son dignas de ocupar estes postos porque utilizaron a cidade de Ourense para facer unha maniobra política coa que atacar o Estado. Non é defendible que veñan aquí de modo planificado a nosa cidade, que fagan este tipo de declaracións donde din que o AVE chegou a Ourense pero non a Galicia, excluíndonos. Villarino tamén habló sobre el cierre del Centro de Inteligencia Artificial que anunciaba ayer Jácome. Gonzalo Pérez Jácome é unha persoa que non planifica, é unha persoa sen perspectiva. Yo único que lle interesa é o titular. Claro, o que pasa é que é un titular moi caro, porque levamos millóns de euros gastados nunha, como chamarlle, unha infraestructura municipal que todo o mundo sabía que non iba a funcionar e que o propio Jácome tamén sabía que iba a ser así, porque a Xunta de Galicia en ningún momento lle deu o seu apoio. E por outra parte, cando temos unha titulación, un grau que se vai poñer en marcha, que sentido ten que algo que non é competencia do Concello pues sea realmente un punto de interese para esta cidade? Estaba destinado ao fracaso, o fracaso convertiuse en realidade, o propio Jácome recoñece que a súa idea non saliu adiante, o que pasa é que nunca recoñece que é culpa del, non?